para poder ter cotizados 15 anos de traballo. Esta é a realidade social que temos, o SOE o que quere é aplicar a nova reforma laboral, metendo nos colexios contratos indefinidos de 10 horas a semana, co cal non terían dereito a prestación de desemprego, eles baixarían as listas do paro, pero o que siguen conseguindo é que haxa máis precariedade laboral en un sector feminizado e donde as cargas familiares e laborais son bastante máis patentes que nas empresas donde hai un colectivo de homens.